A concelleira de Festas criticou duramente a protesta que algúns membros da Policía Local da cidade escenificaron na Praza da Pedreira durante o acto de inicio das festas da Peregrina. Carme da Silva entende que se mobilicen en actos de partido e de goberno, pero non nun evento que engloba a toda a cidadanía. Podo entender, aínda que sexa difícil, que o fagan mentras falo eu, aínda que eu non falo como falo en representación do Concello para darlle a benvida ás festas, pero, bueno, xa o da pregoeira xa foi excesivo e, sobre todo, o feo para todas as persoas que están ali. Por iso pido disculpas. Insisto, podo entender que fosen hacia do BNG, pero que se vaya a unha festa infantil ou que o papé lles diga que vayan a afearlle o pregón a toda a sociedade de Pontevedra, pois é bastante difícil de entender. E o abrazo entre César Abal e Millares, non sei se o vistes, pero foi clamoroso, estaban encantadísimos. Home, cando alguén dá unha instrucción e ya cumplen, pois normalmente queda satisfeito. Un acto que dende o goberno local, dende o BNG, teñen claro que está orquestrado polo Partido Popular. Eu teño constancia de que o Partido Popular dirixe políticamente estas actuacións, igual que teño constancia porque estaban encantados de que o Partido Popular estaba feliz de que se fose a reventar unha festa infantil en Eduardo Pondal. Igual que foron hacia do bloque dirixidos polo Partido Popular. O da hacia do bloque podo entendelo, do pregón non entendo. Quitando este feito, dende o Concello fan un balance máis que positivo da primeira fin de semana de festas. Segundo de Peñas, onde a ambulancia que levan dende o Concello tivo 10 asistencias o sábado e 6 na xornada do domingo. En canto á recollida de lixo, o sábado foi de 14 toneladas e o domingo de 9. E polo demais foi un fin de semana magnífico de festa, miles de persoas en Pontevedra divertíndose, prácticamente, bueno, non houve ningún incidente así reseñable. Os datos do sábado xa os tendes, o domingo a nos costan 6 asistencias na nosa, bueno, nas nosas ambulancias. Houve un traslado de dúas persoas, unha por bueno, foi un traslado simultáneo, unha persoa con ataque epiléptico e outra persoa cun corte. Non foron os traslados que tivemos nos onte. Quedan por diante moitos días de festa e de troula. Hoxe, concerto de Son de Seu na Praza de España. Mañá martes, Andrés Suárez na Ferrería e concerto de Máxima FM na Praza de España.